por que o Programa Municipal de Alimentos, que garante a cobertura de alimentación para persoas en situación de dificultade económica no noso municipio, estáse a xestionar a través da entrega en man dos paquetes de alimentos polo propio concelleiro. É totalmente improcedente que un cargo político use os datos privados das persoas usuarias desta axuda e preocúpanos que se estea vulnerando o dereito fundamental á protección de datos de carácter personal. Na comisión, onde por certo estivo ausente o concelleiro, tanto na primeira como na segunda ocasión, trasladouse aos grupos da oposición que se solicitara o informe ao delegado de protección de datos sobre o tratamento de datos que se leva a cabo no marco da xestión do Banco de Alimentos. Ben, á vista do informe, hai un par de carencias importantes tendo en conta a participación política na prestación desta axuda, e a primeira é que non existe un compromiso de confidencialidade por parte do personal político e non profesional que participa na entrega e que ten que guardar segredo segundo a lei. E a segunda é que no documento do delegado de protección de datos refire que o concelleiro responsable da área social recibe unha lista cos datos persoais mínimos para proceder ao reparto de alimentos. Porque se lle oculta ao delegado que a documentación actualizada para saber se as persoas siguen cumplindo as condicións necesarias tamén as manexa o propio concelleiro. Ao mellor é porque ten que ver coa deficiencia detectada relativa a informar as persoas beneficiarias que teñen dereito á limitación do tratamento dos seus datos. O acceso aos datos de especial sensibilidade teñen que estar xustificados para o desenvolvemento do seu traballo, e a xestión da administración pública non é como un traballo nunha asociación ou nun clube deportivo. Estánse tratando situacións moi delicadas que deben ser intervidas por profesionais cualificados. O noso deber como administración é garantir a protección social e non desprotexer. Consideramos que é unha práctica inmoral, indecente e obscena, porque vai en contra das normas dunha administración respetuosa, que as persoas que se atopan nunha situación de vulnerabilidade económica teñan que exporse ante o cargo político de turno a recoller o paquete de alimentos da súa man. Está xustificado o acceso a datos sensibles por parte do concelleiro para desenvolver o Servizo Municipal de Alimentos. Son estas funcións propias dun cargo público, tendo en conta que debe acceder a datos persoais. Que outras vías explorou o concelleiro antes de asumir en exclusiva esa tarefa? Ten o concelleiro delegado da área de servizos sociais os requisitos legais que lle permiten manipular alimentos para o consumo humano? Queremos saber se este sistema é, ao seu entender, un método imparcial, ecuánime e obxectivo, ou se recoñecen que a vulnerabilidade destas persoas pode ser empregada en beneficio de intereses políticos. Si precisamente levo eu directamente esta entrega é para que menos xente teña acceso a esa información. Cada un xestiona o Banco de Alimentos, de feito pasou por varios gobernos de distintos símbolos políticos. Todos os gobernos que me precederon, os concelleiros se implicaron personalmente no reparto. Insisto, son bastante cabezón, moitos dos meus compañeros se me ofreceron para botarme unha man co Banco de Alimentos, ofreceronse voluntarios, pero creo que unha responsabilidade que é exclusivamente miña. Se vostede desconfía que pido voto para calquer elección, é que non me coñece. Sin máis, me resulta bastante chocante que algo que se me critique por traballar, pois, mira, pois se me critique por traballar, é o que hai, non vou a cambiar o sistema, non me parece inmoral que eu entregue os alimentos, non se fai un uso nin electoral, nin nada por o estilo deste reparto. Estamos a espera tamén de que nos digan como vai ser o cambio para esa tarxeta monedeiro que se anunciou desde o Goberno Central. Non temos ningún dato sobre iso. Como dixen, o uso de datos está legitimado pola miña circunstancia de ser o concelleiro de área, e non se están usando os datos para nada que non sexa a entrega aos alimentos. Ben, nos o que preguntábamos era se consideraba que eran funcións propias dun cargo público. Non entendo que non ve o Partido Popular nada inmoral ou nada improcedente en que sea un propio cargo político que haga entrega desta axuda alimentar. O BNG non estivo nunca a favor destas políticas asistenciais. De feito, no bipartito que vostede menciona nos diferentes gobernos onde se fixo así, o BNG non levaba esta área. E máis, o BNG, cando sí que levaba esta área, pois fixo un sistema novedoso naquel momento e que de alguma maneira se inspira ahora a tarxeta moedeiro, que era a través de supermercados onde as persoas con dificultades económicas podían acceder a recoller os produtos alimentarios que precisaban, evitando
evitado esa estigmatización da que falamos, no? Para o BNG esta maneira de proceder na que vostedes non ven ningún tipo de conflicto, para o BNG isto pues, formará parte da memoria escura dos servizos sociais que diferencia o que é unha prestación social con garantías a unha práctica asistencialista e da beneficencia, no? Nos sabemos que a área de servizos sociais é unha área especialmente delicada e en concreto esta concelleira que agora está na oposición tivo responsabilidade de goberno e sabe que é unha área difícil e dura, pero hai que poñer os servizos sociais en riba da mesa do alcalde e deixen que o persoal técnico faga o traballo e encárguense de facer políticas sociais, de non desviar diñeiro das partidas de servizos sociais e de implementar proxectos sociais, porque a visión que ten o Partido Popular da área social solamente co detalle de que das 8 dedicacións exclusivas 3 de vostedes se dediquen aos servizos sociais porque teñan repartido política social, servizos sociais, terceira idade, pois dá unha imaxe de que pues, efectivamente se ve como unha área a repartir. Na miña cabeza non entra ese comportamento, pero sí que seguimos defendendo que ese non é un sistema e a responsabilidade política exixe buscar fórmulas axeitadas. Non lle estou pedindo que deixe de traballar, estou lle pedindo que busque unha maneira apropiada. Invito a que faga unha valoración de si a vostede mismamente, porque a protección social é algo que lle pode suceder a calquera en calquera persona. Lle gustaría que quen lle entregue os alimentos sea unha persona identificada políticamente e que ten unha responsabilidade pública e de alguma maneira evita, digamos, o anonimato desas persoas que se merecen todo o respeto.